O circuito da Deputación da Coruña de Vólei Praia fai parada en Tanxil. O Areal Rianxeiro acollerá a competición o 1 e o 2 de agosto. A praia de Tanxil en Rianxo será a capital do vólei praia galego. O Areal Rianxeiro é a seguinte parada do circuito provincial da Coruña de vólei praia da Deputación de categorías inferiores, competición que se desenvolverá o 1 e o 2 de agosto. Esta dobre xornada contará con numerosos encontros entre futuras promesas desta disciplina nas categorías alevín, infantil, cadete e sub-19. Esta competición preséntase como un punto estratégico da campaña, non se buscará os mellores equipos a nivel provincial, senón que hai puntos en xogo para puntuar no Campeonato Galego e no de España. Polo que se agarda unha alta participación e moito talento nesta proba que se desenvolverá nunha contorna natural única. Haberá un alto número de partidos, polo que a actividade na área repartirase ao longo da fin de semana. O sábado día 1 será a quenda das categorías infantiles sub-19, mentres que o domingo competirán os alevíns e os cadetes. O prezo de inscripción é de 10 euros por participante, mentres que o formato de competición axustarase o número final de deportistas participantes. Hoxe é a data límite para formalizar o rexistro. Sen embargo, non hai límite de participantes por categoría e os xogadores non poden estar inscritos en dúas categorías diferentes para o mesmo día. A Federación Galega de Voleibol organiza esta cita que contará co apoio da Deputación da Coruña e do Concello de Rianxo.